tren levitador xaponés alcanzou os 605 km por hora. A mitad da velocidade da luz. Perdón, do sonido. 605 km por hora. Medimos en abril deste ano. Toda a miña charla vai a estar enfocada. Por que investigamos? Por que existe a investigación? Mais aínda, donde eu traballo un aparato que valeu 2 millóns de euros. Está ben invertido iso? Paga a pena gastar 2 millóns de euros en un aparato para a investigación? Non me interesa. Porque se ten alguén algunha opinión que dar, terá que levantar a man e eu lle dou. Pois senón non nos entendemos. Vale a pena? No, porque depende del... No ou depende? Depende. E de que depende? De si... Si é bueno para qué? Para la investigación. Para a investigación. Se che deu un aparato montado específico para facer unha investigación que se chama resonancia magnética nuclear de proteínas. 2 millóns e pico, vale, non máis, pero hai outro aparato que valeu 3 millóns de euros que está funcionando agora en este momento onde eu traballo, que se chama microscopio electrónico de transmisión. Pregunta: 3 millóns de euros considerades que é moito pouco tirar os cuartos? No, más. Pues yo creo que es... Es decir, que consideras que gastar 3 millóns de euros nun aparato para investigar é pouco? Bueno, hai aparatos máis caros. Es necesario. Pero agora vou intentar decir, bueno, hoxe, o día que día hoxe, 4 de novembro, pode ser? 5 de novembro. El día 4, bueno, da igual, hoxe o día da ciencia en galego. En que idioma estou falando? Son científicos? Son científicos, sí ou non? Pregunto, Vale, pois bueno, ten unha súa coherencia o que estou a facer. Entón, vamos a ver, Día da Ciencia en galego. O método científico, a pregunta é: que facemos os científicos? Investigar. Que investigamos sobre as cousas reais da vida, que a veces, utilizando o razonamento, non nos chega. Pero para demostrar iso, vou vos amosar unha distribución histórica do pensamento humano. Ai, unha chorrada moi pola boca, está dicindo. Que significa iso? En función da historia, como fomos evolucionando os científicos. Pensade na prehistoria. Na prehistoria non había científicos. Non había científicos na prehistoria. Non había xente que intentaba interpretar a realidade. Pregunta: en que época se inventou o fogo? Hace mucho. Vos credes que o fogo é natural, sí ou non? Vale, e agora pregunto: se dependemos da natureza para ter fogo, o único momento no que podía ter o fogo sería cando houbera tormentas. Sí ou non? Cando hai tormentas, hai rayos, un rayo cae sobre un árbore, ese árbore quéntase, queimase, ten o fogo. De hecho, de feito, hai unha película moi interesante que cando se sabes un pouco maiores tedes que ver, que En busca del fuego. Menudo peliculón. Porque vos detalla exactamente que é o que fixeron os antiguos trogloditas para descubrir o fogo. E que importancia tiña o fogo? Credes que ten importancia o fogo? Sí. Por que? Tres más. Por que? Porque puedes cocinar comida. Cocinar a comida, perfecto. Comer a comida cruda é un problema. Ten mogollón de bacterias, é moito máis dura. Pensad en unha persona que ten problemas de dentes. ¿Y no las manos? Se non cociñas a comida, como rompes esa comida dura? Coa mano. A mano faz cachiños pequenos que vai tomando e al final machar. Ui, cociñando mellora. Segunda. Potabilizar el agua. Potabilizar agua. Os antiguos... No, os antiguos... Eso pode ser. Dar calor. Vale, máis cousas útiles do fogo. Que los antiguos se usaban para cazar y para protegerse
Eito, quietos todos. Había trogloditas que se meteron nas súas covas que cando montaban facían lume, os animais tiñanlle moito medo ao lume. Un xeito de protección. Pensaban que esas covas competían, por exemplo, cos osos. Se os osos ven lume, ditos, quietos, aí non me meto. Entón os homes, tranquilos. Digamos que, en definitiva, outra, veña, última. Cogían, por ejemplo, un palo, ponían ahí... Fuego, en el palo. El palo y era una antorcha Para facer luz. Ben. Moitas máis cousas. Pero, en definitiva, a miña pregunta é: o coñecemento científico existía ou existiu en épocas prehistóricas? Sí. Había científicos en épocas prehistóricas? Pues sí. Sí, porque se eu non dominio o fogo, como podo obter o fogo? Pensade que os antigos sabían como obter o fogo sen necesidade de que houbera unha tormenta. Non sei se vedes ou bichedes algunha vez algún antigo facendo fogo, tirando dúas pedras que saltaban chispas e... Pero hubo alguén que o fixo por primeira vez iso. Como que Einstein? Este non é un troglodita. Quen fixo primeira vez o fogo? Un científico troglodita que non sabemos o seu nome porque daquela non sabemos o nome. Podría ser casual, pero a casualidade. Imagínate, tira unha pedra, chispa. Pero hai outro que estivo aí vindo e, ostras, tira outra vez, quietos todos. Pensamento científico, causa-efecto. Se friccionan dúas pedras, saltan chispas e domina o fogo. Ese que pensou iso é o científico. Amigo, cuidado, dominar o fogo en definitiva, cuidado. É un feito científico. Non está referenciado, non está escrito, non sabemos quen foi, non sabemos se hubo un Einstein nesa época, porque non había escritura nesa época. Pensade, e isto está aquí neste gráfico, que quero ir rápido con él, porque ahora iso vamos. Pensade que os primeiros científicos reais, referenciados, escritos, coñecidos, foron os filósofos gregos. A partir de 3000 anos antes de Cristo, ata 400 despois de Cristo, houve uns científicos que empezaron a decir, bueno, vamos a ver, chámome Sócrates, chámome Arquímedes, chámome Aristóteles, chámome Platón. O coñecemento da realidade, o coñecemento científico, surde estrictamente da razón. Que significa isto? Significa que eu poderei chegar a todo o coñecemento se razono, se penso. Pensando, chegarei á realidade. E a pregunta é, real todo iso? É certo iso? Por exemplo, que chove. Sabedes o que? Sabedes non, porque non levantache desbrazos, entón non tal. Sabedes o que, como interpretaban a chuvia os científicos desa época? Zeus. Zeus, todos estes deuses romanos, gregos, todos estes deuses intentaban interpretar dun xeito razonado cousas que non entendían. Pero a veces a razón non é o único sistema. A veces razonar sobre as cousas non é o único sistema. A veces pensando non é suficiente. E ora digo, bueno, vamos a ver. Está claro que é unha ferramenta. Está claro, se eu penso nas cousas, me axudará a interpretar a realidade. Pero como chego á realidade de verdade? Como un científico actual chega á realidade? Interpreta as cousas. Bueno, despois da época esta chegaron aos anos oscuros da ciencia que xa coñecedes, a época dos alquimistas. Sabedes por qué? Porque usaban piedra principal. Eso é unha consecuencia dun feito que era que había certos libros sagrados, libros que decían, este libro está escrito por Aristóteles. Aristóteles me di que a Terra é o centro do universo e quen discuta que a Terra é o centro do universo morrerá queimado.
Ostras, quietos todos, que? Os científicos que, mediante feitos reais, mediante investigacións astronómicas, mediante telescopios que se inventaron en esta época un pouco posterior, descubrían que había cousas que non interpretaba se a Terra, todo o que circula, o Sol, os planetas, as galaxias, as estrelas, todo circula alrededor da Terra, porque a Terra, o centro do universo, non justificaría certas cousas que pasan. Entón, que pasa aquí? Ui, vou discutir, Giordano Bruno, discuto, Copérnico, discuto, queimados. Entón, os científicos desta época tiñan que traballar a escondidas de todas esas investigacións que discutían eses libros sagrados, como o libro de Aristóteles. Se escondían, incluso escribían en código. Pensade, que significa escribir os libros dos alquimistas? Teñen un pequeno problema, que hai que interpretalos. Decían, cuando los átomos del aire en derredor palpitan y se inflaman. Ostras, ¿qué está diciendo este? Vamos, cando decía inflaman, que decir queimámoslo con fogo e tal. Hai un código para que cando leera un censor, a Inquisición, leera ese libro e decía, este tío está facendo unha poesía. Pero cando leera un alquimista como él, que sabía o código, decía, está dicindo que quentando auga ferve. Vale? Bueno, seguimos. O primeiro gran científico que se descubriu e dixo, vale, Giordano Bruno tivo razón, Copérnico tivo razón, eu chamome Galileo, tiñan razón eses a quen queimáchedes, e os libros sagrados poden estar equivocados. Admitir unha verdade porque está escrita está equivocado. Como podemos alcanzar a realidade, a verdade, digamos, sí, isto é así porque tío dis non, porque proveino mediante o experimento que iso era verdade. Entendiche desa idea? Non me vale utilizar solo a cabeza, non me vale decir solo, bueno, isto pasa isto porque penso, porque é lógico, se tiramos unha bola de ferro e unha bola de plástico, cal chegará antes o chan? Igual. Os dous ao mesmo tempo, pero antes pensaban, a forra de ferro que pesa moito máis, soltámoslo e chegará antes. Non! Podes probarlo na casa. Eso foi experimentos que fixe no seu momento e non me interesa por lo demás. Pero agora sí que vou facer outros experimentos. Xa estamos na edade moderna. Xa houve científicos modernos. Xa hai científicos que utilizan non só o razonamento, non só a razón. Hai científicos que utilizan o experimento. Imos facer experimentos agora, E imos ver que todo o que podemos pensar a priori do experimento a veces está equivocado por moi razonado que sexa. Non me fiarei de cousas que non sexan o experimento. Primeira pregunta. Vou pasar de largo disso. Primeira pregunta. Isto foi o método científico que xa coñecedes, seguro. Non vou entrar. Primeira pregunta. Por que se extinguiron os dinosaurios? Eu digo, quietos todos. Como vou facer un experimento que justifique como se extinguiron os dinosaurios? Primeira pregunta. Estades a parar se levantar máis, polo tanto non vos fago caso. Por que se extinguiron os dinosaurios? Espera, a ver que dices, perdona. Porque un meteorito... A ver, vamos a ver, entón pensamos, un meteorito que é unha pedra, que vemos fácil. Quietos, claro. A ver os razonamentos, A ver como justificamos razonando isto. O meteorito é unha pedra que pode ser moi grande. Pensad unha pedra máis grande que coñecedes. Por exemplo, un monte. Inmensa. Unha pedra de kilómetros, de tamaño grandísimo, decimos. Esa pedra, cando caeu sobre a terra, matou todos os dinosaurios. Que? Como? Matou os dinosaurios? No. Sí. ¿Por qué? ¿Cómo? ¿Cuándo? Porque cuando el meteorito cayó, algunos restos se fueron para el otro extremo y también cubrió el cielo de humo que duró largos años. Y las plantas se murieron porque no les daba el sol. Entonces los herbívoros
para o final. Pero vamos a ver. Quero mostraros un vídeo. Quero mostraros un vídeo. A ver si funciona. ¿Algún de vos ten medo? Vamos a demostrar científicamente, se falades non vou poder falar. Vamos a demostrar científicamente que o impacto dun meteorito extingue a vida dos herbívoros e carnívoros máis grandes que había nese momento na Terra. E agora tamén os demostraré. Quietos todos, este é un meteorito. Estades vendo? Podes apagar esta luz, por favor. Este é un meteorito, vale? Unha bola grande que está circulando polo espacio, unha pedra. Pero claro, unha pedra grande, non vale calquera meteorito. Este que está aí, que é? Vale, vai facer un impacto. Este vídeo fixeron os científicos do MIT, Smithsonian Institute Technology. O meteorito vai impactar, cuidado, aquí hai dinosaurios. Eses, por suposto, van correr. Impactamos! Bueno, en este caso está simulado como si pasara hoxe en día, vale? Pero non é o caso. Vai impactar. Quietos todos, que vai impactar. Un meteorito podería extinguir os animais na época do Cretácico. Vamos, el meteorito, miren, quietos todos. Vai impactar sobre... Mira que pequeno, unha terra moito grande. Cuidado todos. Vai de quietos todos, está entrando. Empeza a quentarse porque a atmosfera quenta. O impacto do meteorito na Terra. Fixademos unha cousa que me interesa moito neste momento parar. Me interesa neste momento moito parar. Bueno, os científicos din que, efectivamente, o meteorito hoxe en día, en unha teoría, non o podemos probar porque non podemos ir a esa época, pero os meteoritos, o meteorito impactando, o meteorito impactando sobre a Terra ocasionou unha serie de cousas que eu hoxe en día podo ver. O tsunami que mola xigante, podo vela hoxe en día? Que está pasando o meteorito cando impacta sobre a Terra? Que é isto? Está se desfacendo. Pensade, o meteorito está feito dun material diferente ao material da Terra. Ten moito iridio. Un elemento da tabla periódica que un día saberedes que é. Pero agora vos lo digo, ten iridio. Que significa? A Terra non tiña iridio antes do impacto do meteorito. Despois de ter feito este impacto, este iridio, despois ese meteorito, estamos falando de moitos megatóns de forza, bombas atómicas aí todas fusionando, ese iridio que vai facer? Vai se espallar por toda a Terra. Que significa iso? Que se eu fago unha excavación, un arqueólogo, aquí, en China, escavo para dentro, ostras, atopei iridio. Na época do Cretácico iridio. Outro aquí en Europa, en científico, escava, chega ese momento da época e di, ostras, tamén teño iridio. Como podo justificar que na mesma época teño iridio en China e iridio en Europa? Porque o meteorito era tan grande que... Espallou nese momento todo e formou unha capa terrestre toda chea de iridio desa época. E nos, mediante os procesos de datación que temos científicos, sei que esa capa terrestre está desa época. E sei que hai iridio. E se o iridio está aí en Europa, en China, na mesma época, que sucede? Que hubo algo proveniente do espacio que impactou nesa época. E, ostras, experimento. Deixadme que facer un experimento hoxe en día que me está a falar do que sucedeu na época do impacto do meteorito. Seguimos vendo como se destruye a Terra. Ben, vale. Seguimos vendo. Aí. Vedes que se está todo ese material que formaba parte do meteorito estaba vaporizando. Estamos a falar de que estamos aí a temperaturas de orden dos miles de grados centígrados dese impacto. Mirades ese material todo. Olmo de iridio por aí, iridio espallado por toda a Terra. Formamos unha capa de iridio. Mirade a ola que se está... O tsunami este, maremoto que se está a formar. ¡Ostras, el impacto!
por toda a Terra nese momento. Bueno, aí hai impactos laterais porque detrás dese meteorito viñan outros meteoritos pequenos. Mirade a temperatura no impacto, a temperatura que se alcanzou. Fundiu a terra, fundiu as pedras. Máis de miles de grados centígrados. Lava, hai un cráter. Quietos todos, hai un cráter. Ten que haber un cráter, ten que haber un boco donde impactou o vídeo, saberemos si existe. Impacto, temperaturas altas, todo que estaba no impacto, donde caeu o ilirio, perdón, donde caeu o impacto, o meteorito, aí morreu todo, efectivamente. Este ilirio se expandiu por todo o universo, todo se está queimando. Aí estaban expandidas esas árboles, pobres árboles. Ai, Dios mío, morre todo aí, todo estallado, todo. Como decía Adrián antes, as temperaturas eran tan altas nese impacto que as árboles máis grandes, menos esas árboles tan grandes. Mira a terra, mira a terra, mira a terra. Que le pasa a terra? Se ve unha temperatura da terra tal que encandeceu a terra. Parece o sol. Mira as cidades como quedarían. As cidades que estiveran nesa época, non había cidades. Que está comprobado. Dinosaurios construindo cidades. A auga está en vapor. Auga en estado líquido, con alta temperatura está en atmósfera. Non se perdeu a auga, está por aí. Que logo, cando se vuelva a enfriar a terra, vai volver a baixar, formar en os océanos e ríos. Os científicos estimaron que a temperatura da Terra subiu tantos grados que a vida na Terra, na superficie da Terra, foi imposible durante unha semana. Eles dixo, morreu todo, non son os dinosaurios, todo. Pero había bichitos pequeniños, tipo ratoncitos, tipo cucarachas, tipo insectos, que estaban metidos nas covas, en certos sitios onde a temperatura non era tan alta. As tartarugas, por exemplo, podían ter estado. Algunas, mira a terra como está nese momento. Pobre terra, durante semana e pico. Mira Australia, mira Australia. Australia ainda pode ser que esteña unha temperatura onde pode haber algún bicho que sobrevivira. Sí, sobreviviron bichos. Unha gran extinción probada científicamente. Porque tiñamos, cando excavamos máis un dinosaurio, 5, 6, 20 millóns de dinosaurios empallados por toda a Terra. E de súbito, un pouco máis arriba, é dicir, tempos despois das dinosaurios, xa non había prácticamente vida. Non teños que nas excavacións vida. Alguna cucaracha, alguna cascuda, algún ratón, algo así pequeno. Pero grandes non, hubo unha gran extinción masiva da vida na Terra. Están demostradas 6 extincións masivas na Terra. A dos dinosaurios son unha delas. Demostradas científicamente. 6 extincións masivas na Terra. Todas causadas por impacto de meteorito? No. Pero dúas delas, sí. Bueno, seguimos. Podemos encender a luz, por favor. Gracias. Bueno, en definitiva, seguimos con isto. Seguimos co rollo da charla esta. Seguimos. En definitiva, decimos, vale, podemos ter unha teoría. Os dinosaurios se extinguiron porque como eran tan grandes non cabían na Arca de Noé. Isto é razonable. É utilizar a razón, ou non? Se acepto que existiu a Arca de Noé, e a Arca de Noé ten un tamaño, os dinosaurios, oye, mira, macho, ou chegaron tarde. Bueno, pero os dinosaurios son bastante moi grandes que os elefantes. Mais. Outra teoría, que os dinosaurios se extinguiron porque non eran capaces de limpiarse ben. É razonable. Mirade as mans dos dinosaurios. A razón é dicir, hai causa efecto, é dicir, razón. Dicir, non chegan a limpiarse ben, contaminan e morren. Ten que estar algo ben. A razón a veces. Pero bueno. Aquí vos digo que hai isto, digamos, en función da capa, cada vez que profundizamos máis, chegamos a animais máis antigos, máis extintos. A extinción xigante que houbo de... perdón, esta extinción, a Big... Aquí hai unha extinción xigante. Xigante significa que desaparecen prácticamente todas as formas de vida na Terra. Nesa extinción.
non foi debido a un impacto dun meteorito. Ah, non vou entrar niso, porque todo eso es química física, es ciencia, biología, e eso es un rollo para todos vosotros. No voy a entrar niso. Pero sí, a Big Extinction é esta extinción grande, non xigante, que hubo na época dos dinosaurios. Allí puse má das fechas. Pero aquí hai unha cousa que dice, bueno, vale, o iridio, proba científica. Outra proba, onde está o cráter do impacto? ¿Dónde está ese buraco que se generou? Tenía que ser hoxe en día, debía estar hoxe en día. Enterrado. Non o vemos. Enterrado bajo el agua. Baixo a auga, no mar. La tierra. ¿Sabedes dónde está ese...? O es un volcán. Ahí sí, está Yoxan, en México. La península de Yucatán. Hay un cráter muy grande donde se demuestra, analizando el vídeo, analizando todas esas partículas, moléculas, etcétera, que están en ese cráter, digo, amigo, aquí impactó un meteorito de un tamaño análogo ao que vos acabo de amosar. Efectivamente, analizando, datando, vendo exactamente ese cráter, digo, taxativo, científico. A extinción dos dinosaurios foi nesta época e foi causada por o impacto de un meteorito. ¡Eureka! Atopamos o... Espera, a gigante extinción hai outro cráter máis grande que este, que existe en Australia. E descubrirlo, sabedes cando os científicos? Digo, hace muchos años, fai 4 meses. Porque ti cando estás metido nun sitio non sabes se é un cráter ou non. En Australia hai outro cráter máis grande que este. Houve outro impacto. ¿Estamos libres de impactos? En cualquier momento puede venir un aparato de esos y nos extingue a todos. Bueno, sabedes que hai científicos que están en este momento enfocando todos os radares da Terra a todos os posibles impactantes e estamos tranquilos porque teníamos sistemas para evitar que nos atacaran. ¿Vale? ¿Tranquilos todos? Bueno. A ver, ¿qué os seguís de rollo que os mueve? ¿Qué es la temperatura? A ver. Necesito... Lucas, para acá. Outro máis. De outra clase. Porque coñezo a Brais e sí, porque Brais, porque realmente vais a sufrir. Bueno, vamos a ver. Pregunta. Quietos todos. Non sei o que vai pasar. Quietos. A ver, atendo. Non sei o que vai pasar. A pregunta é, se quento auga, que pasa? Que ferve. Empeza a ferver, ¿verdad? Cando cocinades, pero a que temperatura ferve auga? Vamos a ver. Lucas. Este es un medidor de temperatura. Porfa. Este medidor es un termómetro, un tanto especial, un termómetro, pero vale igual. Este mira a temperatura. Hasta el momento que va a dar marca, Lucas, dillo en alto, por favor, así. ¿Cómo 200? 20,6. Estamos a 200 grados, machiño. 20 grados. Estamos a 20 grados. Non botei agua, non botei nada, ¿vale? Simplemente estamos a 20 grados. Brais, ven para acá. Lucas, ti estás dependiente. Cando diga temperatura, Lucas, tienes que decirte a temperatura que está a marcar este termómetro. ¿Vale? 20,6 ahora. Brais, ¿esto qué se llama? Esto, pipeta. No, probeta. Esto chámase probeta. Se vale para medir ¿qué? Volúmenes. Se chego ata aquí arriba, boto 250. Se chego ata aquí abaixo, 90. Vale? Vou botar. Isto que é? Vale, vou botar auga neste outra cousa que chama vaso de precipitado. Dame igual. Vou botar auga, vou botar 250 mililitros de auga en este vaso de precipitado. Se vou no quentar, vamos a formar vapor. ¿Vale?
Brais, vas botar esa probeta, al contido desta probeta, avísame, Brais. Ahí está, ¿no? Bota de espacio, no me botes por fuera. Cuidado, Ahí está, bótalo. Ahora mismo o termómetro está a medir a temperatura na que está a auga. Que temperatura pon, Lucas? Temperatura, Lucas! 19,7 grados. Máis ou menos a temperatura que tiñamos antes, ¿verdad? Temperatura ambiente, 20 grados. Vamos a empezar a quentar, Lucas. Estate atento, pregunta. Que vai pasar agora? Vai empezar a quentarse. Lucas, temperatura. 19,7, 20, ainda non está o Peter cantando a auga, pero claro, vai tardar un pouco, vale? Estamos pendientes, Lucas. Cando diga temperatura, Lucas, estás. Verá, estoy atento que ahora vai ter máis traballo, relaja. Temperatura, Lucas. 19,6. Pregunta, a temperatura sempre vai subir, sempre? Como que non? Por que non? Se vamos a parar. Estou cantando aí Se vamos a parar. Por que non vai subir? Dime. Pero imagínate, teño algo aí. Se está subindo. Mira, Lucas. 20,4. 20,6. ¿Qué ya está pasando? Vamos a notar un poco más, ¿vale? A ver. Hipótesis científica razonada. A temperatura o quentar a auga vai subir, porque estou quentando. ¿Sí ou non? Hipótesis bastante razonable, porque sí, vale, pode ser. Pero a temperatura vai subir continuamente. Sí, ata 1000 grados. Dime, en fin. ¿Ata canto? ¡Ostras! Ata 100 grados. Aposto que irades a que non sube máis de 100 grados por mucho que quede o bicho. Perdería. 26 grados, Lucas. 26,5, Lucas. Segue, Lucas. Segue. No, mira. A ver, iba a facer outra cousa diferente. Iba a facer outra cousa ahora. Se falamos, non falo. Porque non me resulta cómodo así. Lucas. Poco a poco vas a decir, si no, no te entendemos. ¿Qué está pasando? Nada. No, todo el rato. Mirade, un momentillo. Non podemos facer nada se nos calades. Xa está ben, Se non estamos calados... Xa está ben, caramba. Vou pensalo, vos aseguro que a parte máis espectacular vai vir a vos. Por favor. No. Vos aseguro que vai aquí dentro tengo algo que se chama nitróxeno líquido que está a menos 196 grados centígrados. ¿Queréis que saque un nitróxeno líquido? Pues entonces No. Non hai nada, non calades. Non está claro. No. A ver, Xa está ben. Así no me vale. no es lo mismo. No, así no me vale. A ver, No, si por respeto, siempre Que non pode ser. si separamos un poco. Es que no. Entendo que vai Lucas de fijo, non fai falta que vos levantedes. Lucas de cambio cuando vai donde decir a temperatura. Venga, va, estamos. No entiendo que es difícil, porque es un poco así. No, pero, por favor, vale, venga. Pesa 56,4 grados centígrados. Mira, una cosa que un científico se
vaso? Que ten abaixo? Que ten abaixo? Nada, problema. Se está apañando. Que ten abaixo? Burbullas, vedes burbullas? Non as vedes? Bueno, non colapsamos. Sentados. Quietos todos. Estás empañando. Ese humo, ese fume que? Vapor de que? Ese agua. Cando vos duchades, non se empañan os que estáis. Quietos, vos os dous. En definitiva, están aparecendo moléculas de auga en estado vapor. Por qué? Que é a temperatura en definitiva? No. Pensade, ahora imaginade que temos unha lupa. Colle unha lupa e empeza a ver a auga que tiña ao inicio. E que son as moléculas de auga? Son cousiñas que están aí quietas, máis ou menos. Cando empeza a subir a temperatura, esas moléculas empezan a moverse un pouco máis rápido. Cando subo máis a temperatura, as moléculas xa se moven tan rápido que incluso se desprenden do líquido. Que temperatura temos agora, Lucas? 79,8 grados centígrados. 80 grados. E decimos, se vai subir ata... Deixamos... Pode ser que perda 1000 euros. Pode ser. ¡Hombre, podemos haber visto uno! Necesito que estas 4 rapaces que están aí se metan aquí a la esquina. Peligro, peligro, peligro. Temperatura, Lucas. Está fervendo. Temperatura, Lucas. 97,1. Vamos a ganar un poco más. Porque ainda hai agua líquida aí, Deixamos un pouco. Nitróxeno tamén. Quietos. Logo vamos deixar subir. Logo vamos deixar subir que sobedes con nitróxeno. Vais ao meu control, pero vades ter que portaros ben. Aqueles que se portaron ben son os que vou deixar subir. Veremos agora. Como de pronto o nitróxeno líquido veráis, vas a baixar. Non? Sobes con isto. Que lle vai pasar a este globo se o meto en baixo nitróxeno líquido? Teorías. Primeiro, estopar. Alguén diferente a estopar? Alguén diferente a estopar? Congelar. 100,2. Vale, bien. 9,9. Bueno, está aí. A ver, venos, chicos, vamos, por favor. Por favor. Es que si no, Vamos a ver, chicos, mirad. Estamos repetindo. Esto non pode seguir así. Ou calás ou vamos todos para clase. Claro. Xa está ben. Claro, si gritades todos ao mesmo tempo non entendemos nada. Estamos todos... Miramos nerviosos, Venga, por favor, ¿vale? Ahora, podedes subir. Espera un poquinho, calma. Sí, tranquilos todos. Venga, mira, temos un globo. Hai unha teoría que mete o globo no nitróxeno líquido. Lembrade que este nitróxeno líquido está a menos 100, aquí hai nitróxeno líquido. Este nitróxeno líquido está a menos 196 grados centígrados. 196. Pensade que na temperatura da congeladores podemos alcanzar o menos 20 grados. Sí, se metes o dedo aí, perderías un dedo. Millón de dedos. Baixa. A próxima baixas. Bueno, que lle pasaría a este globo? Que temos dentro deste globo, señores? Como que aire? Acabo de soplar, non é aire, que?
No, acabo de soplar. Máis. No, oxígeno 6 eches, xa digo que non. Outra cosa. Hidratos de carbono, no. Cuando soplo no sale hidratos de carbono. CO2. Jolín, Adrián, tío. Próximo te llevo que ayudar. Voy a colocar este globo con CO2 que acabo de echar. Voy a colocar este globo aquí. Pregunta, ¿vai estopar? Mirad que hay nitrógeno, luego lo vemos bien. ¿Observáis algo? ¿Qué le está pasando? ¿Qué está? ¿Por qué? ¿Qué le está pasando? No, mira, si gritamos... Vale, vamos a comprobar si se pinchó. Saco fuera. No se pinchó. ¿Tiene algo dentro? Quietos. ¿Qué meten dentro? Agua. Hielo. ¿Hielo de qué? ¿Hielo de qué? De De CO2 que había dentro. ¿Qué le está pasando a este globo ahora? ¿Cómo que? Está volviéndose a hinchar. Pero si me decías que perdeu se pinchou, que perdeu aire, non justifica iso. Que lle pasou a este globo agora? No, gritando non vale, porque non entendí nada. Posiblemente o que quixerades fora moi inteligente, pero non entendí. Entón, como falades todos, eu necesito brazos levantados e eu pregunto, que pasou? Dime, están a falar, hai que respetar o que están a decir. Veña. E o seo de que? Que tiñamos aquí dentro? CO2. O CO2 que estaba aquí dentro, o metelo a menos 196 grados centígrados, que lle pasou? Fixo ese xeo. Vamos a pensar o que vos decía antes que a auga. As moléculas de CO2 que están aquí dentro están movéndose. Pero, saberás como non é exactamente iso. As moléculas de CO2 que están aquí dentro estánse movendo. A temperatura ambiente, é dicir, a temperatura que temos na sala. Estas moléculas de CO2 están movéndose, tropezando cas paredes do globo, facendo que este globo este hinchado. Cando enfrío o CO2, que non se perdeu, fixadevos que ten, segue estando aí dentro, ese mesmo gas que tiña inicialmente. Non se comunicou, non entrou nin nitróxeno nin ningún outro gas aquí dentro. Pois este gas que estaba aquí dentro, ao enfriarse, esas moléculas xa deixaron de moverse tan rapidamente e empezaron a moverse máis lentamente. Se moven máis lentamente, os tropezaren cas paredes do globo, fan que ese globo, como se tropezan con menos intensidade, ese globo está empezando a baixar, porque as moléculas xa se moven máis lentamente. E chega un momento en que se moven tan lentamente que cando unha molécula de CO2 ve a outra, congela. Entendedes a situación? Desde o punto de vista microscópico, atómico, interpretamos... Que temperatura hai, Lucas? 99. Amigo, xa vos decía que non íamos superar os 100 grados. 100,1, 100,2... Va, pero espera, no. Pero sigue, por moito que quente, non subimos a temperatura de 100, 100,1, hai un erro aí, na propia medida. Significa que perdimos auga, sí, se evaporou. Pero a temperatura de ebullición da auga é 100 grados centígrados a nivel do mar. Se facemos este mesmo experimento en riba do Monte Everest, a temperatura vai ser diferente. De feito, teño aquí un vídeo que logo vos amosaréis. Pero Bruno, por eso se baja a temperatura, porque cada vez hay menos agua. No, a auga sigue estando. Mentre haxa auga, vai a ser a temperatura máxima 100 grados. Ainda que vais auga. A pregunta é, se en vez de meter 250 mililitros, que é o que puxemos aí, o que meteu Brais coa probeta, 250 mililitros de agua,
metera moito máis auga, que temperatura chegaríamos? Máis ou menos? Vamos a meterlo, Brais. Vamos a meterlo, Brais. Seguimos. Pregunta razonable, pensar que pode ser máis. Vamos, Brais. Vamos a meter, non 40, sino moito máis. 6, 250. Metemos outros 50, mete aí. Por lo pronto que vai pasar é que vai baixar a temperatura, porque isto metendo agua fría. ¿Qué temperatura tengo ahora mismo? Lembrad que teníamos 99. Brais, vas a meter quitado. Mete máis, mete aí. Máis. Por dentro, Mira, fixádevos agora que temos aquí o propio vaso purificado que está aquí, que temos a orden de 800 mililitros, casi un litro. E ahora pregunta é, con esta cantidad de agua, a temperatura actual vai empezar a condicionar, a transformarse a auga líquida en auga a vapor, vai ser máis ou menos que 100 que tiñamos antes? Non sabes? Igual. ¿Segura? Mira que estamos metendo máis auga, ¿Estás segura? Non necesitaréis máis? Menos temperatura? Menos. Máis, igual. Son cousas razonables, está desplantexado, veremos. Mientras tanto, seguimos experimentando. Pregunta. ¿Qué le va a pasar? Eli, por favor, Eli. Vamos a hacer otro experimento. Voy a meter nitrógeno aquí dentro. Y voy a meter un globo. ¿Qué le va a pasar a ese globo? No te puedes pegar así. Vamos, necesito Vamos a ver qué va a pasar. Collemos nitrógeno líquido, menos 196 grados centígrados, aí hai nitrógeno líquido. E vou meter un pouco de nitrógeno líquido, quizádamos, vou apartar isto que non vou facer. Vou coller un pouco de nitrógeno líquido e vou intentar meter aquí dentro, mediante este embudo, e logo vou colocar un globo en riba. A ver que pasa. ¿Qué pensades que vai pasar? Es decir, procedimento, pensades... No, estás todo soplando, no vale levantar ninguna mano. No. Déjalo, no pasa nada. A pregunta é, vou coller nitrógeno líquido que teño aquí, vedes? Vou meter un pouquinho aquí dentro e logo vou tapar a boca da botella un globo. ¿Qué le va a pasar a ese globo? Que se va a hinchar. Hinchar. ¿Por qué se va a hinchar ese globo? Explotar. Vamos a esperar. Hay varias teorías. Todas pueden ser razonables. Pero pero experimentos. No, mira, por favor. Vamos a ver. Ollemos nitrógeno. Mirad. Globo. ¿Qué está pasando? Quietos todos, ¿qué está pasando? ¿Vais a ocupar? Muy posible. ¿Qué está aquí dentro, señores?
¿Cómo que líquido? ¿Dónde está el líquido aquí dentro? ¿Y por qué nitróxeno isto? E non é CO2? Porque es lo que nunca. A ver, vamos a ver. ¿Qué está aquí dentro? Necesito más levantadas para que teña algo inteligente que decir. Se evapora. No, más levantadas. Más levantadas. ¿Qué está aquí dentro? Dentro había CO2. ¿Por qué había CO2 aquí? Porque estaba inflado por tu propio. Porque botei aire que tiña eu dentro, o soplar, cando respiramos collemos oxígeno e cando expulsamos CO2. Aquí, o que teño, en un momento linchei este globo saqueino de aquí. Que teño aquí dentro? Nitrógeno líquido. Nitróxeno líquido non é. Oxígeno de nitrógeno. Nitróxeno sin máis. Oxígeno. Oxígeno por qué? Oxígeno. ¿Dónde está o oxígeno? Aquí temos efectivamente nitróxeno vapor, nitróxeno gas. O nitróxeno gas está aquí porque antes pillamos nitróxeno líquido aquí metido aquí. Cando o nitróxeno líquido está a temperatura ambiente, sube a súa temperatura as moléculas de nitróxeno que están congeladas a menos 196 grados centígrados, están aí quietas en estado líquido, movéndose lentamente, pero a medida que vai aumentando a súa temperatura, as moléculas empezan a moverse máis rápido. E a medida que se move máis rápido, empezan a sair de estado líquido e pasan a salir a estado vapor. E en estado vapor están aquí as que líquidas que estaban aquí. Ya vemos que ahora tamén hai outras cousas, Isto que esta escarcha que ves aquí é auga. A auga está no ambiente. A auga está no ambiente. Cando a auga entra en contacto con baixas temperaturas, mira o que lles pasa. Conxela. Este vapor que vedes, este vapor que estades vendo, cando botaba aí o nitróxeno, tamén o veíades, isto que é? Vapor de auga, señores. Non é nitróxeno. O nitróxeno non se ve. No, si queres decir algo interesante, vas ter que levantar a mano. E entón eu, a millón, escoito que se non te escoitas. Isto é auga, vapor de auga que está condensando, porque aquí hai unha molécula de auga, pensades, por favor. Para, aquí hai unha molécula de auga. Se eu aproximo eses menos 196 grados centígrados, esta molécula deixa de estar en estado vapor e pasa a ser líquida. E isto é auga que está líquida vaporizada. E hai tan poucas augas líquidas vaporizadas que se ven. O nitróxeno, se expande, está aquí dentro, non se podría ver, non se ve. A que temperatura está este nitróxeno? A temperatura ambiente. Por que sei que hai nitróxeno? Porque é o único que estaba aí dentro. Ahora si lo mueves suena. Porque está fervendo. O mesmo que lle pasas. Que temperatura está aí, Lucas? 99,4. Uf, 99,4. Bueno, vamos a ver. Por lo pronto, a xente que tiña teoría que iba a deixar menos temperatura, equivocouse. Eu dixo que vai. 99,4. Aquí está, cada vez que movo o nitróxeno, fai burbullas porque está en contacto coa temperatura ambiente. E o nitróxeno é vapor, isto é vapor, mira, escarcha. Vede, escarcha. Vede, isto é auga. Están rodeados de moléculas de auga. No, é que non. Posiblemente sexan cousas moi inteligentes as que teñamos que estudiar. Pero, dime, Brais. Que agua fervendo aquí, non sería guai, Pues non nos va a facer. Outra cousa máis, outra pregunta inteligente. Por que non? Outra pregunta máis. Pues que nos salaría a lingua, porque aquí hai nitróxeno líquido. Está a menos 196. Ti crees que a nosa lingua lle gustaría 196 grados centígrados? Menos 196. Que lle pasan as cousas a 196 grados centígrados? No, non fago nada. No. Hasta que me haces silencio contigo. Lo viste en acabar. Hasta que me haces silencio contigo. No, si non é
Máis silencio non continúo, que con isto iba a acabar. Lucas, que temperatura pon? 99,7. Que lle pasou a temperatura? Que es igual. Igual. Podía decir que a temperatura de ebullición da auga a nivel do mar, porque estamos en Cangas, é 99,6, 100,2. Podría decir iso sí ou non? É unha constante, algo intrínseco a auga sí ou non? Algo que a auga lle pasa, a auga só ferve cando estamos a nivel do mar a 100 grados centígrados. Sí ou non? Independentemente da cantidade de agua que teña aí dentro. É unha constante da auga. Vou apagar o pique deste. Demostrado científicamente que a auga sempre ferve á mesma temperatura. Vale, quietos todos. ¿Trabajando? Ahora deixamos en iniciales. Vamos a ver, señores. Brais, ponte un guante. Lucas, ponte un guante. Ponte este guante. Lucas, ponte este guante. Luego digo a algún otro voluntario porque les me ayudaron. Tal, pero claro, tendrá que estar en silencio. Vamos a cocinar esta maravillosa flor. Brais, toca a flor, por favor, diante de todo o mundo. Isto é unha flor... Bueno, hombre, unha flor. Ven, que é unha flor que me das. Toma, toca. Que lle pasa? É unha flor normal, non? Que contén a flor? Químicamente, que ten esta flor? No, que pone? Químicamente, que ten aquí? Hai moitísimas, prácticamente toda, a maioría dos seres vivos. Por favor, no, é que, mira, algún de vos non vou a sacalos. Non vai a ter a experiencia de tocar algo congelado, porque estades a falar. Eu digo que a flor, como prácticamente todos os seres vivos, contén unha gran cantidade de auga. Auga. Que lle pasaba a auga cando estaba próxima ao nitróxeno líquido? Que lle pasaba a auga? Que se consumía. Isto é auga, Eu se ora analizo isto é auga. Auga congelada. ¿Y es agua potable? Auga que está no ambiente. Estamos rodeados de moléculas de agua. A molécula de agua que está aquí hai molécula de agua. Próximo se congela e se pega. Aquí hai outra, se pega. Como toda a atmósfera está rodeada, contén auga, toda a auga da atmósfera se queda aquí pegada. Este vapor que vedes é auga a vapor. Vale? E ahora pregunto, que lle pasa a auga cando está en contacto con tan baixas temperaturas? No, vou non dicir eu, cristaliza. Se forman cristais de xeo, de auga, copos de neve, etc., que fan que se exasolden. Que lle pasará a auga que está metida nesta flor? Que xa vos digo que ten unha porcentaxe de auga importante, que se congelará. Entón, deixará de ser... non flor, sino deixará de ser... Vamos a ver, vou a meter. Logo van subir máis menos, pero os que estiveron en silencio. Por exemplo, esas tres de aí non. Ou sí. Por que ferve? Porque a nitróxeno líquido que estou metendo unha temperatura ambiente. O nitróxeno que está rodeando a esta temperatura ambiente rapidamente sale fora, non lle gusta, non lle quere estar en estado líquido. Brais, lembras como estaba esta flor antes? Como a tocaches, bla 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 bla. Deixou de ferver. Ahora a flor está a menos 196 grados centígrados. Eu vou te pedir, Brais, que collas a flor, mira, xa perdí todas as follas, aí queda unha. Que collas isto e apretes. Si, logo, tío. Crac, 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 crac. Es hielo. Se desfixo en cristalitos. Más, Brais. Si, más? No, yo toco outro. Lucas, aquí temos outra flor máis bonita. Lucas, aquí temos unha folla. As follas teñen tamén altísimo contido en auga. Toda a auga que va a estar nesta folla en canto se congele vai ser que o sistema sexa frágil. Cando intenta aplastar deixe de ser así tal, formará como micro cousas pequenas.
Sabedes que hai unha cociña actual moderna que utiliza nitróxeno líquido? Sabedes para qué? Para cociñar a moi baixa temperatura. Sabedes por qué? Pensade, o filete non é un exemplo, pero bueno, podíamos pensar. Un filete de terneira, metémoslo ao nitróxeno líquido, baixa a muchísima temperatura, se congelan os cristais de agua que teñen dentro, vou morder ese filete e digo, ostras, como a auga se expande cando se congela, antes era dura e agora é blanda. E ademais ten un sabor curioso. Os novos cociñeiros de alta cociña utilizan un nitróxeno líquido para cociñar e lle chaman cocción en frío. Lucas, estás atento? Aprieta, Lucas, aprieta. Veña, tamén, ven para acá. Estamos cocinando a esa temperatura. No, Bruno, no, porque quen dixo Bruno falou un alto. Porque escoitei a palabra Bruno. La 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 Navidad, la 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 la. Por favor, ¿cómo te llamas? Carla, aprieta con todo tu cuerpo. Mire, Sami, quietos todos, quietos todos. Aprieta, Sami. Aprieta. ¿Qué? ¿Mola o no mola, Sami? Quietos, dos más. Quietos. Manu. Tú parache bastante. Tendrás que reconocerlo, ¿sí o no? David, ven para acá. Vale, aguantes para Manu y David. Margarita, quietos todos, paisamos. Margarita, Manu, aprieta Margarita. ¡Ey! David, pasa el guante. Cristalitos aí de agua, aí congeladas no elemento. Fisademos que o aspecto é un aspecto moi parecido ao que tiñamos inicialmente. Realmente sí que a margarida podía ser moi bonita. Que é este vapor que está saindo? A auga que está rodeando. Aquí, hai unha molécula de agua aquí. Consélate. Hai outra aquí. Consélate. Está menos cento e pico. ¡Ey! ¡Cómo mola Margarita, ¿Sí o no? Bueno, últimas dos. Sinto, non pode ser todo o mundo. Por aí atrás estaba de bastante calado. Santón? Por aquí gritaches bastante. Dentro. No pasa nada, ahora vou botar el nitróxeno, vos van a decidir bañar todos de nitróxeno líquido. A pregunta é, por que congela ou por que se fractura a flor e non se fractura isto? Porque se le tire agua. ¡Ah!
Vamos a darle un 10. Es un Así. No, ¿Estamos preparados? un 10 sobre Va para ti. Antón, va para ti, Antón. ¿Estás preparado, Antón? Mira que cantas Margarita. A ver, suelta. La. ¿Qué? Margarita. La. ¿Qué era este vapor? Quiero escuchar, ¿qué era este vapor? No pasa nada. Bueno, quietos todos. Vais a ver todos, por favor. Gracias por la cosa.